Álvaro, tes un momento? Claro. É que a Gloria vaime facer entrevista e quería que me axudases coas preguntas. Pero, a que estás xogando? Non entendo. Unha entrevista é unha partida, un xogo. Cal é a túa estrategia? Eu o único que quero é vender o mellor posible a nosa empresa. Ese é un obxectivo, non é unha estrategia. E cal debería ser a miña estrategia? Para empezar, non fales de vender. Dime. Que ves? Unha botella? E dentro desta botella que hai? Viño? Viño. Eu, se teño sede, bebo auga. Se me quero refrescar, tomo unha cervexa. O viño non é unha bebida, é un estado de ánimo. Ese é o noso negocio. Dedicámonos ás emocións. Estou pensando que deberías facer ti a entrevista. Non. Se alguén non pode facer mellores, a ti. Pero é que eu non son experta en viños. Pero tes soños. E sabe lo que son as ilusións, verdade? Sí, claro. Pois só tes que facer que a xente vexa que dentro desta botella hai unha promesa dunha vida mellor. Ti deixaría la pechada? Non. Pois entón ímola abrir.